Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela, pero efectiva. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, Edi, que tal? Moi ben. Veña, imos comezar, como sempre, con mobilidade articular, de arriba a baixo. Non me gusta nada que me fagan fotos. Eu fagollas a todo o mundo e despois fagollos unhos álbumes preciosos no ordenador. Pero que me faigan a min, non. Porque cando me miro no espello non me vixo a cara que teño cando fago foto. Non, de pequena cando viñan os fotógrafos para casa. Tamén no colexio, pero normalmente viñan por as casas. En todas as fotos salio cas maus detrás e así. Dicía, mira a cámara. Así. Imos movendo a cabeza cara aos lados. Movimento do pescozo. Arriba abaixo agora. Ombreiros. Bueno, teño unha pregunta. Ui. Se aburrides, é unha pregunta normal, sinxela. Sí, cambiamos. Efectivo. Que animais tuvestedes na casa? Eu tive, o sea, can. A miña irmán tuvo unha coballa. A cal, non sei, xa digo, cada un que teña o que queira. Para min parecíame un pobre animal. Más na cintura, porque estaba enxaulado, que xabase seguido aí, cada vez que iba a cociña andaba seguido a pedir comida. Creo que tuvo tamén paxaros. Pero bueno, eu só can, podría decir. Vos? Pois eu tive pitos, paxaros, neste caso, pitos non vale. Como non? É que Tres pitos- pitiños. Cambiamos, tres pero poliños. Pero animal da casa, non da finca. Que non, na casa. Ah, Estou che falando na casa. Desos tamén de 5 colores. cas, esa. 5 cas na casa. Home, non á vez, en 25 anos. Eu tive Juntamos pernas. Bueno, tuve en tres aves. peixes, peixes tamén. tartaruga e can. Ai, tamén, Sí, a tartaruga digo, tamén. Tamén. Que tiveches un zoo, logo. No, pero non á vez. Non todo sabe. pois eu casi. Eu tuve un hámster, que non sei que lle pasou. Cambio. Non me acorda. Hola. Despois tuve unha tortuga que lle regalei ao meu amigo. Que non sei máis? que lle pasou. Que non sei que lle pasou. Despois, que máis tuve? Un loro que se me escapou voando pola ventana. Pulse no cellos. Pobriño. Pobriño non, pa min é o que teñen que facer. Sí, sí, correcto. Eu non estou a favor. Hacia dentro. Por eso abrín a ventana. E que máis tuve? É unha cadela. Cambiamos de pé. E ti, Estrella? Eu, cando era pequena, meu pai tiña os xilgueros, os canarios, e despois sí que tamén Hacia dentro. tivemos periquitos. Eso para min ten que ser maltrato, ter un animal, un páxaro nunha xaula. Sí, tipo, a min non me gusta, Pero bueno, cada un, cuidado, que na miña casa ainda o teño e para min, cada vez que vou ali e vexo pasar, digo, que vida máis triste. É castigalo. Sí. Veña, imos co quecemento para a clase de hoxe, só necesitamos unha esteira. Xa pasamos o quecemento. Efectivamente, falamos aí de animais que tuvemos, bueno, eu contei aí que eu tuve uns cantos, e agora mesmo non teño nada e non penso comprar, nin adoptar, nin nada. Estou moi ben así. E despois que a tartaruga, pois un día decidín que lle iba a cortar as unhas, porque estaban super longas. E claro, no momento que fun, que nin me arrimei a ela, ca tesoira, revolveuse así para atrás, só me mirou, pero eu xa sabía que tiña aí intención, asusteime, e clavei a tesoira na cacha. Ímonos colocar de lado. Bueno, e despois animais da casa, Facemos aperturas, 30 segundiños, ao ladiño. eu xa estou pensando os animais, non me poño ben. É unha gata, tamén tuve. Unha que? Unha gata. Escutei unha vaca. Xa dicía eu, No piso tuvo unha vaca. xa dicía eu, como para olvidarse. Pois hai unhas vaquiñas enanas moi bonitas. Pero pa un piso tampouco vale. Sabedes os cales que me gustan moito a min agora? Xa fai un tempiño, pero agora estou nos vendo moitísimo. Os terianos. Non, os salchicha. Cambiamos. Boa, a mí non me gusta nada. Ai, a Encántame, mí tío, sí, encántame, gústanme parecen todos. super monos. Gústanme todos. Pero eu A mí igual. xa tive en can na casa e xa quereselle moito tal, pero non. Agora non estou disposto a ter ningún animal.
Cero responsabilidades, non quero. Xa. Eu teño dous que só saben mexar na casa os cabritos. E arrepínteste de habelos tido? Non, pero a veces... A veces penso moito que os cans sen fillos lévalos bastante mellor que cando tes fillos. Sí, xa che digo que sí. Por qué? Pois porque... Pasa a un segundo plano. Total. Vale. Moi ben. Agora, último exercicio. Imos facer aí o gato can. Imos dar mobilidade á zona da columna. Miramos a fronte, envío cara ao chan. E imos intercambiando. E preferides gato ou can? Can, eu can, que non teño, pero prefiro can. Eu can, pero non me importaría probar ter un gato, pero cambioume un pouco a opinión deles. Antes nin, vamos, non me gustaban pero absolutamente nada, E agora, pois a verdade é que vi un par deles e non me importaría. Pero non quero nem máis. Vale, moi ben. Imos agora que a parte principal, imos traballar core e lumbar, vale? Imos empezar cos sit-ups, xa sabemos como van, que é o exercicio favorito de Raquel. Colocamos deitados boca arriba. Bueno, Vai nos mostrar Raquel a súa melloría. bueno, espera a ver, Brazos hacia atrás, xuntamos plantas dos pés, collemos aire e soltamos diante. Ao final os meses vanse notando. xa empezamos. Que non me deixade nin mellorar. Que hubo unha vez que me levantei, non vos acordades. Non te acordar nin ti, Raquel. Oito. E imos ca última. Que se acorda, pero sí. Pero si ocorreu, non? Alá por 2006, que foi o ano que ocorreu todo. Foi aquí. Relaxamos uns segundiños antes de pasar a segunda serie. Bueno, Raquel comeza a primeira. Pregunto eu, por que todas as cámaras están enfocando a Raquel? Acoso, É algo que non entendo. Veña, rapades, imos aló. Collemos aire, soltamos diante. Ai, casi, Aí, ven, ánimo. No, a ver, que non é Mirai, xelo. Mirad que non vai ser sempre isto, Moi ben, moi ben, moi ben. Home, non... Bueno, espera. Home, non, puf. 7 8 9 e 10. Bueno, pero traballei, Sí, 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 sen dúbida, sen dúbida. Algúnha vez, antes de levar o zombombazo que levei cos patíns, que xa fai, que tardou moito en pasarme a dor que tiña, antes diso algunha vez, sí que subí, sí que os fixen ben. A ver, igual só foi unha vez, entón non se acordan, pero acordo meu. Agora, o seguinte exercicio. Imos encoller aí as pernas e estiro, vale? Encollo e estiro. Imos facer 10 repeticións, que a zona lumbar sempre ben apoiada. Estira as pernas, Anxo. Tira a Estou pata. estirando. Nove e 10. Vale. Relaxamos segundiños. A clase de hoxe é perfecta, sempre que son abdominais, sempre é ben, falamos un pouquiño, unhas risas, unhos sit-ups maravillosos, o sea, genial. Veña, imos ca seguinte serie, de novo. Collemos aire, solto. Cando te ríes de verdade, ríeste cos ollos e ca barriga. Sabías? 9 e 10. Agarro e xeonllo, relaxo. Eu cando me río moito, a parte do abdomen, aquí atrás, na cabeza. De verdade, que hasta, doime, o sea, pero doime de verdade. De que teño que parar de rir. A min as E dache un fazulas. punto de risa, jo, Sí. jo. A
A mí tamén. O xeonllo. Algúnha vez mexaste desde a risa? Eu sí. Literal. Sí, cambiamos. Que vos que? Se algunha vez mexaste desde a risa, pero literal. Non. Eu sí. Eu tampouco, Eu sí nun ensayo. É verdad. Bueno, imos cambiar a hora de exercicio, agarramos unha perna, estiramos a outra, moi parecido ao anterior, facemos 10 con cada perna, vale? Imos intercambiando unha e outra. Sempre zona lumbar apoiada. Pero nun ensayo de Nun pulsativo. ensayo non aquí. De teatro, o que? Si, estábamos co soño dunha noite de verán e como non había rapaces, pois había mulleres, entre elas eu, que facíamos de homes. E última. Vale. Relaxo. A clase de hoxe foi intensa, aunque parecera que non, pero gustoume porque foi variada. Sí. Moi ben. De novo, repetimos o exercicio. Estiro. Unha e outra. Supoñase que eu estaba morta e viña o meu amor darme un bico. Entonces, a miña muller era unha muller que facía de home que facía de muller. Era cubana. Entonces, ponse enriba de min a darme un bico, eu abro os ollos e empieza: mi amor, no te me muelas. E última. Xa estás ben. Bueno, pois diría que moi ben, moi relaxada, moi chill, como din os xóvenes hoxe en día. Moi ben, agora o que imos facer é a tesoira vertical. Colocamos as mans debaixo do cuño, se nos fai falta, zona lumbar ben apoiada. Imos facer 10 repeticións e aí, baixo unha e outra. Última con cada perna. Vale. Relaxamos. Sí, Edi últimamente dice, bueno, ahora veñen as sit-ups que lle encantan a Raquel. E xa se parte o cu de risa. Digo, entón xa empezou Anxo tamén, claro. E xa ronda. Xa todo o mundo. Pero bueno, non pasa nada. Eles que rían que eu vou facendo. Estamos listos para outra? Estamos. Veña, imos aló. Arriba esas pernas e cambiamos a un lado e outro. Nove. 10. Vale. Relaxamos, soltamos pernas. Imos seguir traballando nesta posición. Agora imos abrir os brazos, as palmas no chan. Elevamos pernas flexionadas 90 grados. E aí deixámolas caer a un ladiño e a outro. Imos 10 a cada lado. Que aburrido. Porque está movendo seguro, ame. É que eu No, non porque vexo. xa encontrei a técnica para non moverme. Cale. Amarrar a Raquel. Última a cada lado. Hagamos. Vale. Na Raquel, vamos a comprar outra esteira moito máis grande. Sempre igual. Ai. Como fixeches, Anxo? Amarrar a esteira. Agarrouse. Adivinas. Non vou querer decir, bueno. E non lle funcionou de todo. Funcionou perfecto. Veña, imos agora con outra serie de novo. Arriba esas pernas. Imos ao ladiño Sabes por que non lle pasa a e ele? cara a outro. Porque non te... non sei. Porque non se deixa fluir. Non se Casi o deixa dis, fluir. Pois eu teño en un arrolo, así que eso non é. Ah, xa, abre os brazos. Ah, Clara. era así. Ah, era así.
xa empleando os brazos xa non deberíades de desplazarvos moito. Pois Un será pouco vale, pero Será que non temos brazos? acabar na porta tampouco. Vale, moi ben. Sí, pero non sei que non gustou ese truco porque non me permitiron ter as maus aí. Pero sí, polo menos sei que agarrándome a esteira xa non esbarro. El di que atopou un truco para non esvarar da esteira, pero non é certo porque esvarou igual. Esvarou menos, pero esvarou igual. Imos colocar unha perna encima da outra, man contraria detrás na cabeza, brazo estirado, e imos acercar o cóbado ao xoño contrario, sí? Collemos aire, exhalo, flexión e rotación arriba. Oito, 9 e 10. Moi ben. Cambiamos de brazo de perna. Estamos traballando os oblicuos, collemos aire, soltamos arriba e xiro. Nove e 10. Relaxamos. Vamos a cabeciña cara aos lados, golpeamos aí o abdomen, unha pequena masaxe. Quédanos repetir 10 repeticións máis a cada lado. De novo, colocamos man xoño contrario, collo aire, soltamos. Nove e 10. Cambiamos agora. Collemos aire. Exhalo. Nove e 10. Moi ben. Relaxamos aí a cabeza, movendo a cara aos lados, a zona do pescozo. Veña, agora imos traballar a zona lumbar e glúteos, tamén abdomen, facendo ponte de glúteo, pés separados en chulo das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, collemos aire e subimos. Apoiamos vértebras, apreto glúteos e volvo a subir. Sete, oito, nove e 10. Levamos xoños cara a nós, relaxamos. De novo, imos repetir o exercicio. Collemos aire, soltamos arriba. Vou apoiando vértebras. Catro. 5. 9 e 10. Relaxamos. Raquel xa vai mellorando pouco a pouco. Antes non subía nada, agora sube algo, o sea que vai mellorando. Ben, agora imos separar un pouquiño máis os pés da anchura das cadeiras. Imos traballar ca cadeira sempre arriba, apretando glúteos. E o que vou facer é, nesta posición, separo os xeonllos e xunto, mantendo a cadeira arriba, vale? 10 repeticións. Envigo cara adentro.
e 10. Baixamos. Recollo uns segundos. Cambio sentido. De novo, baixamos pés, separamos máis da anchura das cadeiras, apretamos glúteos, subimos, manteño aí cadeira arriba e xunto xeonllos. Apretando sempre os glúteos, elevando en vigo cara adentro cada vez que exhalamos. 7, 8, 9 e 10. Baixamos, recollemos de novo. Cambio sentido. Moi ben. Imos agora cambiar de posición, ímonos deitar boca abaixo. Xa estamos rematando. Imos facer a táboa para rematar. Imos facer un minutiño, vale? Veña, último esforzo. Xa acabamos por hoxe. Cómodos debaixo dos ombreiros. Estiramos pernas e comezamos a contar. Estrella. Baixo, cu. Sí. Moi ben. Seguimos aí. Un minuto, dice, de pé. Aí. Estudiaras, chaval. Noemi, cerra un poquinho máis as pernas. Aí. Baixa un poquinho máis o cu. Aí, perfecto. Moi ben, Estrella, e aguanta. Mira, vouche... Aquí, aí, aguanta aí, o que podas, vale? Xa. Moi ben esa posición. Raquel, aí, e baixa de aquí. Aí, perfecto. Aí, aguanta. A ver, ti. Baixa de aquí. Aí, mantén. Últimos segundos, aguanto. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben. Moi ben. Levamos o cuño cara atrás, relaxamos uns segundos. Xa é o que anticipaba eu en clases anteriores, que o minuto iba a ser costume. E mira, aquí volveu hoxe. Un minuto de plancha, levase ben. Eu ainda lle metía 2 minutiños. Para a seguinte clase, 2 minutos. Apunta aí. Eu xa coñezo os meus defectos, sabes? Entonces sei que boto o cu para arriba por comodidade, pero eso é facer mal a táboa. Entón, cando é de Estrella, xa lle digo, cala, cu para baixo. É acerto. Estes son minutos raros. Para unhas cousas un minuto é moi pouco tempo, para outras é Todo infinito, relativo. Levamos xonllo cara adiante. Cambiamos de perna. Bueno, ¿qué tal la clase? Ben, Bien, ¿no? Moi ben. Incluso con sit-ups. Casi lo logro. Despaciño, ímonos colocar de pé. Arriba os brazos, imos a un ladiño. Cara ao outro. Volvemos ao centro, collo aire, soltamos. Xuntamos máis a un lado. Cara ao outro. Imos cara ao centro, doblamos cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, en que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradeceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, bo traballo.